Grazas por acompañarnos, grazas por viros e ata o multiusos do Piñeiral do Crego en Chapela. Un placer tervos aquí, pero un placer poder escoitaros por primeira vez as abeleiras que actúan para todos nós. Agardamos que disfrutedes, sabemos que se fixeron esperar. Os artistas teñen que probar, teñen que prepararse, teñen que acicalarse para todos e todas vos. Hai cosas que non se poden, o directo é así, muller. Veña, agardamos que disfrutedes, vale, con todos vos as abeleiras.
Moi boas noites. Bueno, tardes, noites. Xa casi é que xa escuitamos que devoramos un chico. É que sabes que pasa? Cando se xuntan tantas mulleres, elevan. Pero é que se vou ensinar, tanta cousa por debaixo. Pois unha que as trae máis largas, as outras que as trae máis cortas, as outras que se lle olvidaron, e non puxeche la lija, non puxeche la faixa, todo iso, pois tendes que disculpar pola nosa demora. A verdade é que estamos encantados de poder participar esta tarde-noite con todos vostedes aquí en Chapela. É a primeira vez que vimos, espero que non sea a última, e que ustedes poidan repetir porque lle gustaron, porque lle gusta o que nos facemos. Aquí en Chapela hai unha canteira moi boa de moita xente cantareira. Eu tiña grandes amigos, dous deles xa falleceron, foi Mingos Lorenzo e Antón Cabaleiro, e a verdade é que é un placer poder compartir con vos esta horiña ou horiña e media. Empezamos coa foliada da Poureira. De seguido van dúas peciñas, vou coller a chuleta porque non me sei as pezas o nombre, Vals das Cunchiñas é o meu xeito. Quero que, se algún lle apetece cantar con nós, das palmas, hasta se algún se atreve a bailar, pode bailar. O que queremos as abeleiras é que disfruten desta horiña, ou horiña e algo, e que o pasen ben, que vayan con bo sabor de boca e que vayan cantando para as súas casas. Así que, con todos vostedes, abeleiras.
xa non sei se vai para dentro ou vai para fora. Non se pode saber facer de todo, porque te explota. E de verdad. Agora que encanta. Se me sale xa o corazón hasta pola boca. Teño que botalle a bronca aquí a este bailador tan estupendo que tendes en Redondela, porque sempre me fai unha jaratuza. Mire tú, eu que estaba cantando aí tan tranquila, ala, nena, vamos a bailar. Bueno, agradecese, porque é un bailador estupendo. Bueno, pois seguimos ao concerto. Amores Vedados e Jalopín. Amores Vedados. Quero contarvos un pouco a historia de como a nosa compañeira Dosi, que foi quen fixo a letra, escribiu esta peciña. Ela contoume, agora que non escuta, vos non dixaran nada, pero contoume que esta peza escribiu-no pensando, pois así, vamos a ver, e que o marido tamén está aquí, sabedes, o marido é o que vai, entón non se pode dicir moi alto, para atrás non escutan nada. Bueno, conto vos a historia. Resulta que, non sei por qué, pero as persoas, cando estamos xa xuntas, casadas ou con parexa, pois a veces, eu que sei, pasanos pola cabeza calquera cousa, dixo, ai, que rapaz guapo, me cago en Dios, que non pillara. Pero non se pode dicir moi alto, tense na cabeza solamente, non? Iso só se pensa, non se fai maior nada. Entón, esta peciña é para esos amores prohibidos, esos amores que non se poden disfrutar, e que a veces, pois, un ten un novio, e resulta que se casa con outro, e digo, aí aquel novio que tiven, que guapiño xeitosiño era. Bueno, pois para eses amores prohibidos, queridos, e todos os amores que temos na casa, para eses amores vedados.
vida do artista que dura, aunque pensedes que non, eu xa sudo por todos lados. Bueno, que tal o estades pasando? Pois a verdade é que mírase pouco a vosa cara, pero os dallantes sí, claro, pero alá para atrás vésevos sonrientes e felices, o sea que é unha cousa boa, verdad? Bueno, pois a verdade que a Beleiras é o que quere cando actúa e cando vai de concerto, o que quere que a xente que vai a velos disfruten, o pasen ben e vayan contentos para casa. Así levamos o resto do día e do mes e do ano, pois, feliz. Bueno, queremos seguir coa Rula. A Rula é unha peciña que é da zona de Mondariz. Non sei se ustedes conocen, onde hai unha agua moi boa. O viño tamén é bo, pero a agua dice que é moito máis. Esta peza recuperámola, bueno, eu e outras compañeiras, dunhas abueliñas estupendas, que é un patrimonio inmaterial que non está, non se pode tocar, ni se pode pagar, pero a verdade é que estar con elas, compartir con elas tantos ratos como compartimos, disfrutar en seráns, que hoxe me parece que tendes aí ao lado un serán estupendo que fai a xentiña de aquí tamén, e que tamén podedes ir a bailar tamén ali, porque a verdade é que iso pasa moi ben. Esas abueliñas ensináronos esas melodías, esas letras das que cantaban elas cando eran mozas, facían naquelas festiñas pequenas que lle chamaban seráns ou foliadas, pois para ter un pouco de trato coas demais mozas e tamén, como non, cos demais mozos, porque é onde enamoraban. Non había panorama ni nada disto para ir de festa a bailar, había que ir ao serán. Así que quero desde aquí homenaxelas a elas, porque a verdade é que oxalá que nunca falleceran, porque eles son estupendas, son as mulleres de Toutón son unha maravilla, e que por moitos anos nos sigan ensinando e estean con nós para disfrutar tamén delas. Así que nos versionámola un pouquiño, quixemos darlle o tono que elas nos ensinaron, pero tamén quixemos, pois, co coro compartir iso. Entonces, a ver o que sae e a ver se lle gusta. Así que vamos a botar a Rula, Muller e a Troula. Un pequeno apuntamento, o de Muller tamén eu quero dedicar, con permiso do señor director, a todas estas maravillosas mulleres que hoxe nos acompañan aquí. Sabía eu que algún home se iba a picar, me cajina, e iso que te enseñei o refaixo, e nin así, é que de verdade, bueno, os homes tamén tener moita valía, que agora parece que, non sei, a veces eu teño 2 fillos e son encantadores, e tamén non quero que se desprestixe os homes, porque son meus fillos e son homes, pero as mulleres, desde sempre, igual que vos falaba destas abueliñas de Toutón, que foron as mulleres traballadoras que os homes emigraron, marcharon para Brasil, para Argentina e por aí, algúns deles non volveron máis, fixeron a súa vida, e elas quedaron coa familia, cos fillos, con todo o traballo, con toda a súa casa, e con todo, e ainda así, hoxe en día, ainda cantan. Así que iso é un valor moi importante. A veces, a vida danos, paus, non sei se dicir paus, pero é unha forma de atrancos, ponnos atrancos, e ao final resistimos. Así que, permitime que hoxe dedique esta canción a todas estas magníficas mulleres que estades aquí. Moitas grazas. Estas tamén son guapas,
Bota carne no pote, María niña. Bota carne no pote, Mariana. Un bolete enteiro cervelletado, unha bota de viño chupaina. inverno da emigración roubounos
dar colleitas de dolorosas. Poden en Madrid falar con palabras enfermosas que nunca, nunca nos han de pagar a nosa falta de control.
Iso para escutar na casa. Agora non se nos despisten cos teléfonos. Bueno, pois, de seguido, dúas peciñas máis. Lembranzas de San Simón e Vals do Xabriña. Unha da zona daqui do mar e outra da miña zona, porque eu son de Mondariz. O Vals do Xabriña, o Xabriña é un río que separa Mondariz de Mondariz Balneario. E como en todos os lugares, pois sempre se moceaba, lavando na roupa, indo ao muiño. E xa aquí hai un mal pensado, Dios mío, querido, que non podo dicir nada. Bueno, pois estas dúas peciñas son creadas tamén por anécdotas que pasaron e cousiñas que se fixeron tanto no Xabriña como na illa de San Simón. Así que escoítenas ben e descubran a ver que o que dicen para despois contarme algo a min, a ver, porque eu canto as pero non sei o que dicen, entonces despois conteme ustedes, vale? Disfrútenas, venga! Que me cheque la latada,
sei, sempre me equivoco, para diante, para atrás. Que traballo este. Bueno, grazas por esos aplausos tan maravillosos e tan calurosos para nós. Bueno, pois estamos na reta final do concerto. Sei que temos que dormir aquí esta noite. Bueno, pois quero dicirvos que, como miro que vos gustou as nosas peciñas e que disfrutastes con elas, temos discos aí para vender? É que non sei se os truxeron. Diz a presi que sí. Se o diz a presidenta, tende por que hai discos. Así que se algún de ustedes quere seguir cantando na casa e disfrutando coas abeleiras, xa saben, antes de marchar para a casiña, pasen pola oficina, non sei onde está a oficina. Bueno, aí na entrada xa nos pondremos nós cos discos nestes mandiles tan maravillosos e repartimos a todo o mundo discos. Bueno, pois quero agradecer tamén ao Concello por habernos invitado, a alcaldesa Digna Rivas, e a todos vostedes por vir hasta aquí, estar aquí escoitándonos e dándonos tanto cariño como eses aplausos e eses sorrisos. Quería saludar, o que pasa que non sei se está. Fini Varela está por aí? Non está. É que é unha componente, bueno, foi componente, unha das que estuvo ao comezo das abeleiras, estuvo con nós, estuvo participando, tocando acordeón. Hoxe presentamos aquí a este mozo tan xeitoso, Iago, que ven de debut coas abeleiras hoxe. Un forte aplauso para ele. Bueno, pois, si non me lío máis, porque depois xa me dice que son jalloso, pois, moitas grazas. Encantados de estar aquí, encantados de veros que disfrutaron, que teñen a cara alegre de felicidade e, sobre todo, grazas por eses maravillosos aplausos. Queremos rematar con Muiñeira de Gorguá, Mar de Vigo e o cantar das abeleiras. Grazas por todo.
como os... ou te levar para casa, me cago en Dios. Grazas de corazón. Vamos a rematar con Cantar das Abeleiras, pero non quero esquecerme de presentar o noso director, que hoxe debutamos aquí con el, Eladio Barciela, perdón. Moitas grazas, sean felices e disfruten o resto do ano. Grazas. Que me tengo, hecho andar y
Grazas de verdade. Señor director, que facemos? Bueno, pois a verdade é que como os aplausos foron fortes, os sorrisos foron grandes, e a verdade que disfrutamos un montón, vamos a votar, non 3, pero 2 votámonas. Quedamos no medio. Gracias.